Nos vamos a facer un goberno máis pequeno, con menos burocracia e, dende logo, con bastantes menos gastos de funcionamento, e iso é unha medida que será das primeiras que teñamos que executar. Hai consellerías que claramente se poden concentrar, por exemplo, a Consellería de Política Territorial coa de Medio Ambiente. Vivimos moitísimas liortas nestes 4 anos, entre diferentes consellerías, por quen lle tocaba exercer a competencia, incluso entre casi enfrentamentos personais entre os titulares de diferentes consellerías. Eso ao final a xente non lle soluciona absolutamente nada. Tamén falamos da Consellería do Mar, hai un montón a xente do mar agora mesmo, pois para solucionar moitos problemas ten que acudir a diferentes consellerías. Hai que concentrarlo todo nunha única consellería. En primeiro lugar, iso de gobernar para todos, vamos, o que temos clarísimo, nos temos claro que moitísima xente que sempre votou o Partido Popular votou tamén 1 de marzo, pero tamén moita xente que outras veces non votara o Partido Popular esta vez apostou e deu-nos, por así decirlo, un voto de confianza que sabimos que en 4 anos pode mudar. Que o tema da política lingüística, creo que a postura está clara, que había un plan de normalización lingüística que se aprobou cando o PP tiña maioría absoluta e que apoyaron o Parlamento tanto o Partido Socialista como o BNG, e que supoñía un impulso importante para o avance do galego no que todos estábamos de acordo. O problema é que despois, en fin, empezaron a surxir os problemas e se aprobou, por exemplo, o primeiro e o máis salientable foi co decreto que para aplicar o galego no ensino, que na nosa opinión e na opinión de moitísima xente, bueno, pois rompeu ese consenso que hubo sempre respecto ao uso do galego e do castelán en Galicia, e supoñía non respetar a liberdade da xente para decidir a lingua na que quería que se educaran os seus fillos. É perfectamente compatible manter o plan de normalización, que é un impulso importante para o galego que é necesario, tendo en claro que tan malo sería perxudicar o galego como perxudicar o castelán, e viceversa. Aquí non se trata nin de un nin do outro, se trata de darlle a liberdade á xente e dar as facilidades para que cada un poda facer o que queira. A nosa presencia en Galicia bilingüe, en fin, se explica como unha manifestación de que precisamente nos creemos na liberdade para que cada un en Galicia use a lingua que queira. Hubo un intento de decir que Galicia, algún intento, a verdade que non moitos, pero algún intento de decir que Galicia bilingüe e o PP eran a mesma cousa, nin moitísimo menos. En fin, eles falan dun conflicto declarado xa entre as dúas linguas. Nos falamos dun perigo se non se teñen claro que a liberdade é fundamental e que pode eso chegar a pasar. Eu creo que é inevitable e nos oímos demostrar agora mesmo, xa digo, con esa premisa fundamental que é liberdade para falar as dúas linguas, e dende logo tampouco imos poñer o castelán por encima do galego. Respetar as dúas linguas, volvo a insistir, insisto moitas veces, pero é que é tan fácil de entender, o mellor non é tan fácil de facer, non nos imos intentar, que hai que respetar a liberdade lingüística en Galicia. É importante ter centros para que os pais poden deixar os fillos e compatibilizar a vida laboral e a familiar. É dicir, a xente que quere ter prazas de gardería, e non que nos temos é que se fixo moita propaganda, se perdeu demasiado tempo en intentar darlle un contido ideolóxico o que ao final son garderías, ou chamalle como queiras, pero sitios para que os pais poden deixar os seus fillos, e se fixeron moitas menos plazas das que realmente anunciaba a propaganda. Entón, nós o que queremos é que que haxa prazas de gardería, que a ideoloxía eu creo que non ten nada que ver coa finalidade deses centros. Entón queremos que funcionen ben, que presten servicio e non perder o tempo en discusións sobre as galescolas que hubo estes 4 anos, pero que, na nosa opinión, se propiciaron dentro do goberno e ao final se traduciron en que se creou un conflito e se fixeron moitas menos plazas das que probablemente poderían estar feitas. A día de hoxe, eu creo que ninguén, e pedimos os datos e non se nos deron, sabe cantas plazas de garderías públicas hai en Galicia realmente. Vamos, eses centros están feitos e teñen que seguir funcionando, vamos. Outra cousa é que haxa que cambiar a filosofía de funcionamento nas cousas que sexen necesarias. Foi un resultado magnífico, como todos os partidos tiñamos enquisas internas, o que decían é que era posible, e que non había ningún motivo para non creer que se podía acadar a maioría absoluta. Agora, é verdade que tampouco tamén nos decían, dixemos sempre que nos preguntaron, estaba moi difícil. Eu na última semana de campaña, e cando digo última semana xa falo de cando faltaban 8 ou 9 días, incluso un pouco máis, xa empecé a pensar que o resultado iba a ser magnífico. A Constitución di claramente, eu creo que zanse ese tema, calquera cousa que se vote fora da Constitución nós vamos a seguir sin aceptarlo, e calquera cousa que dentro da Constitución sirva para que Galicia medre, vamos a ser os primeiros en tirar. E creo que se poden facer moitísimas cousas, e que unha reforma do Estatuto que teña en conta esas cousas, que ao final avance no autogoberno, en máis competencias, máis capacidade, é boa, que eso non se pode renunciar nunca. Foi Touriño quen dixo, despois desa primeira negociación, sempre que lle preguntaban, dicía que é un tema que non tocaba, supoño que por non ter máis liortas entre os dos socios de goberno.